Boas tardes a todos e a todas. Carlos Esperanza, presidente da Xunta, conselleira, delegada da Xunta en Vigo. Amigos e amigas, hoxe é un día de celebración. Celebramos inversións no noso rural. Celebramos crer no que somos, porque somos rural. Dende o primeiro día que nos coñecemos, a verdade é que para nós foi un placer. É moi importante crecer. Salvaterra de Miño é un dos poucos concellos que crece en toda Galicia. E iso débese, por un lado, a aposta que se vai facendo dende fai moitísimos anos polo noso entorno, pola nosa calidade de vida, pero tamén por ofrecer oportunidades aos nosos mozos, ás nosas mozas, a todos os que están e viven en Salvaterra. Non só a través de grandes empresas, de polígonos industriais, senón tamén por esa aposta polo rural. Eu sempre digo que cando falamos, neste caso de viticultura, cando falamos de viño, falamos dunha identidade como pobo. Cando falamos de condado, falamos de Salvaterra de Miño. Por iso quero agradecer a Carlos e a Esperanza esa aposta clara polo noso territorio que ten unha calidade impresionante. A verdade é que estamos vendo como día a día son moitísimas máis as empresas que queren vir e invertir no noso rural, e iso é ofrecer oportunidades aos nosos mozos e mozas, pero tamén é importante crear lazos. Nese sentido, a nosa máxima disposición no primeiro momento para que este soño se fixera realidade e hoxe poder estar todos aquí. Moitísimas gracias ao presidente da Xunta por estar aquí tamén acompañándonos, por a importancia que significa o sector vitivinícola para nós. E sen máis nada, eu creo que é un día de celebración e que vimos todos a disfrutar desta gran obra e sobre todo esta aposta polo futuro e por Salvaterra de Miño. Moitísimas gracias.